Nove representantes do club Kempo Pobra formarán parte da selección española que competirá no campeonato do mundo de Portugal. Os deportistas afrontan con ilusión e confianza esta cita. A comarca do Barbanza terá representación no Mundial de Kempo que se disputa do 26 ao 30 de abril en Caldas da Raíña, en Portugal. Nove integrantes do Club Kempo Pobra formarán parte do Combinado Nacional que se desplazará a terras portuguesas unha cita especial para eles. Bueno, pois pues, sí, marchamos mañán. eh, tuvimos traballando moi duro para, para estar aí, ¿no? aquí o Club da Puebla, eh, con o maestro Miguel, e temos unha expectativa moi alta, ¿no? de estes chavales son os craques, e vamos a ganar. Disputarán diferentes probas según a súa categoría e as modalidades nas que se compita. Yo 19 compito na categoría de menos de 21 años, como os tres tamén, e bueno, y el compite en Sánchez. Ademais, é a primeira vez que a comarca terá representación en quenpo adaptado. En mi caso, é o primer mundial al que vou con a selección e seré a primeira daqui en participar en tempo adaptado, en discapacidade visual, tanto en modalidades de cata, cobudo, combate... Espero hacerlo lo mejor posible e dejar el campo adaptado en el nivel máis alto que pueda. Esta oportunidade é moi valorada polos integrantes de Kempo Pobra, xa que implica competir cos mellores do mundo deste deporte entre os que se atopan. Sempre é un orgullo poder formar parte deste equipo e eh, demostrar o que traballamos con o noso entrenador eh, a darlo todo. O máis importante do ano, ao final, eh, como a, a recolleita de todos os campeonatos previos, é eh, o máis importante. sinalam a importância do trabalho diário e dos adestramentos para poder chegar a esta cita mundialista. A ver que se treina todos os dias, então se se treina todos os dias, compites os a campeonatos de Espanha, Copas de Espanha, campeonatos galegos e vai juntando trabalho, trabalho e que nesse e que conte contigo para a seleção, pois é como o que deixou ele não a recolheita de todos os de todo o fruto não de todo o ano de trabalho. Esta modalidade deportiva, quizáis menos coñecida, volve a poñer a pobra do caramiñal no mapa ou contar con representantes que recollen o froito do seu adestramento diario. Ao final é iso, dalo todo en cada entrenamiento, cada día. Eh, se si sempre se dá o 100%, ao final os resultados acaban chegando. A xente confía en ti, eh, por iso estamos aquí. También estarán en Portugal Paula Ubiña, Laura Dávila, Juan Vicente e Andrea Dávila, cita que todos afrontan con grandes expectativas. A ver, al fin y al cabo, tras todo el trabajo, siempre vamos a darlo todo. Nunca se sabe qué puede pasar, pero bueno, hay confianza y supongo que acabaremos ganando. Ademais, estarán arrupados polo seu adestrador Miguel Pérez, que forma parte do equipo técnico da selección española que competirá entre o 26 e o 30 de abril no Campeonato do Mundo de Portugal.